Bueno, pois comezamos. Boa tarde a todos e a todas. Damos comezo á sesión ordinaria do pleno de hoxe, 26 de outubro de 2023. O primeiro punto na orde do día é a aprobación se procede do borrador da acta da última sesión celebrada, que foi a do 28 de setembro. Se non hai ningún comentario, damos a acta aprobada por unanimidade. Moi ben, moitas grazas. O segundo punto, a dación de conta das resolucións da alcaldía segundo o expediente da sesión, que teñen acceso todos os grupos. Terceiro punto, modificación de estatutos do Consello Municipal de Deportes. Señor secretario, por favor. A Comisión de Cultura, Educación, Deporte e no Turismo e Termalismo, na súa sesión de data 19 de outubro de 2023, adoptou o seguinte ditamen. Aprobar inicialmente a modificación dos estatutos do Consello Municipal de Deportes do Concello de Ribadavia nos termos que figuran no expediente. Someter o bandito texto a información pública a audiencia aos interesados con publicación no Boletín Oficial da Provincia polo prazo de 30 días para que podan presentarse reclamacións ou suxestións. De non presentarse reclamacións ou suxestións no mencionado plazo, considerarse aprobado definitivamente sen necesidade de acordos expresos polo Pleno. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado. Votos a prol 3, Partido Popular, resérvase para o Pleno os membros do PSOE, BNG e Ribeiro en Común. Fica dictaminada favorablemente. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Unha quenda para os grupos, non sei se queredes intervir en este punto. Non. Pasamos a votación. Votos a favor. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Dúas. Queda aprobado por maioría. Pasamos agora ao punto cuarto, que é a aprobación inicial da modificación da ordenanza do prezo público da Escola de Teatro. Señor secretario, por favor. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de data 21 de setembro de 2023, adoptou 21 de outubro de 2023, adoptou o seguinte ditamen. Aprobar a modificación da ordenanza fiscal reguladora ao prezo público por ensinanzas na Escola Municipal de Teatro nos termos que figuran no expediente. Segundo, expor ao público o anterior acordo polo plazo de 30 días mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia, dentro do cal as persoas interesadas poderán examinar o expediente e presentar as alegacións que se estimen oportunas. De non presentarse reclamacións no mencionado prazo, considerarse aprobado definitivamente sen necesidade de acordo expreso polo Pleno. De seguido, sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado. Votos a prol 3, Partido Popular, resérvase para o Pleno os membros do PSOE, Bloque Nacionalista Galego e Ribeiro en Común. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Algúnha intervención neste punto? Non. Pasamos a votación, entón. Votos a favor. 7 votos a favor. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Un voto en contra. Vale. Abstencións. 3 abstencións. De acordo. Moi ben, moitas grazas. Pasamos ao quinto punto, que é moción do Grupo Municipal do BNG a prol da resolución do problema de persoal do Parque de Bombeiros do Carballiño, Ribeiro, por unha atención axeitada ás emerxencias de ambas comarcas. Señor secretario, por favor. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de data 19 de outubro de 2023, adoptou o seguinte ditamen. Por de manifesto a urxencia de resolver esta problemática laboral e de falta de persoal no Parque de Bombeiros o Carballiño Ribeiro na maior brevidade posible. Dar traslado do acordo do Pleno Municipal de Ribadavia ás autoridades competentes no Consorcio Provincial de Ourense para o Servicio contra Incendios, Deputación Provincial de Ourense e Xunta de Galicia para que se resolva dito problema con maior urxencia. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado. Votos a prol 2, Bloque Nacionalista Galego e Ribeiro en Común, resérvanse para o Pleno PP e PSOE. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Quenda para o BNG. Ben, boa tarde a todos, compañeiros e a xente presente e a quen nos siga. Pois nas comisións presentamos esta moción que nos parece moi importante, que xa o comentei nese día, porque é un problema para nós que é moi grave. Vimos denunciando desde xa fai meses, e eles tamén, a situación na que se atopa o Parque de Bombeiros do Carballiño e o Ribeiro, sobre todo por a falta de persoal, porque hai en ocasións que non se conta con ningún profesional e incluso o parque permanece pechado. Meses nos que, dende logo, non vimos ningunha xestión moi importante por parte da Xunta da Deputación para que os servicios que funcione con normalidade. Penso que tamén está medrando a preocupación social, xa que, como tamén dixen xa nas comisións, trátase dun servicio de primeira necesidade,
que debe socorrer unhas emerxencias ao longo de 900, como está aí na moción, de 955 kilómetros, e que suma 19 concellos e 2 comarcas. Entonces, a realidade demográfica é que, evidentemente, conta cunha poboación moi dispersa e que hai xornadas nas que se non se conta con ningún profesional, pois este servicio é mínimo e é insuficiente. E tamén o que demandamos é que eso, que nos parece non importar o suficiente as administracións das que depende o Parque de Bombeiros. Entonces, logo de a denuncia de moitas manifestacións que están facendo os traballadores estes días na rúa e de grupos políticos como é o noso que ten demandado esta precariedade continua que están a sufrir, pois traemos esta moción ao pleno para que neses acordos que poñemos o primeiro que nos parece máis importante, que é a urxencia de resolver esta problemática laboral e da falta de persoal neste Parque de Bombeiros, e a segunda, dar traslado do acordo a este pleno municipal e as autoridades competentes do Consorcio Provincial de Ourense para que o Servicio contra Incendios de Deputación Provincial de Ourense e Xunta de Galicia para que este problema se poida solventar coa maior urxencia, porque nos parece moi importante. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para Ribeiro en Común. Ben, grazas. Boa tarde a todos, aos que nos poidan estar escutando desde a casa, aos presentes tamén, por suposto. Esta moción que hoxe trae aquí o BNG, pois, curiosamente, seguramente, bueno, obviamente sin pretendelo, está moi de actualidade, justamente esta semana, entre outras cousas, pola reacción das administracións novamente á demanda de traballadores, que no lugar de recibilos cordialmente, como son xustas reivindicacións, que non só son reivindicacións para os propios traballadores, sino para un servicio esencial, o recibiron coa policía na porra e a porra desenvainada. Desde logo, o noso grupo condena esta reacción das administracións, creo que non é de recibo. E, por certo, tamén condena o cinismo de moitos das administracións, entre eles o novo flamante, novo presidente da Diputación, que co seu tono diplomático sempre esconde a realidade, que non é outra que, grazas a manifestarse, o presidente novo da Diputación recibiunos. Se condena, se calumnia mesmo e se finxe que os traballadores son os malos porque se manifestan, pero grazas a esa manifestación se recibiu aos traballadores que, insisto, e xa o dixo Maite, levaban meses con protestas. Entonces, de algo vale manifestarse. Desde logo, o relato que nos vendeu na prensa desta provincia, o presidente da Diputación, pois dista moito de ser a realidade. En todo caso, é algo, desde o noso punto de vista, que habería que abordar non só na Deputación, nas 4 deputacións, que son as que teñen parte da competencia a través dese consorcio que se constituiu, senón, sobre todo e fundamentalmente, a través dunha lei de seguridade pública que exista, e de emerxencias que exista para Galicia, que existe e mal existe, porque na realidade só agravou o problema. Inicialmente introducindo, como sempre fai o PP, a unha parte de iniciativa privada. Despois, evidentemente, diluindo a responsabilidade directa de quen é a administración na realidade que ten que velar porque funcione ben o servicio. E o dilúe, como sempre, a través da administración local, se esa Diputación ou se san concellos, como sempre. Entonces, desde o noso punto de vista, esta se resolve, evidentemente, a través dun corpo profesional de bombeiros a nivel autonómico. E recordo, e o recordei en redes esta semana, é que o actual presidente da Diputación, entre outras cousas, sabe do que fala. A veces non o parece, pero sí sabe, porque foi director xeral con Alfonso Rueda en presidencia, justamente de emerxencias. Por lo tanto, claro que sabe cal é o problema. E claro que sabe cal poden ser as solucións. Outra cousa é que, evidentemente, o mellor non lles interesa leválas a cabo, polo que sea. Pero creo que cando se fala de problemas reais de servicios, dos problemas reais de traballadores e da xente, como esta moción que trae o BNG, creo que o lóxico é falar de cales son os problemas reais, cal é a súa orixe, cales son as posibles solucións. E estou seguro que si en 2024,
como creo que parece poida acontecer un cambio político en Galicia, o PP na oposición dirá justamente o contrario do que está facendo agora, do que leva facendo durante 14 anos coas emerxencias. E, evidentemente, botarlle a culpa á Xunta. Agardo que o novo goberno, se é de esquerdas, do outro xa non vou agardar moito máis, pero se é de esquerdas e alternativo, entendo que este problema o resolva. E, mentras tanto, estou seguro, e agardo que o novo goberno non o faga, pero estou seguro que, como sempre, lle caerá o marrón e lle caerá a responsabilidade dos concellos. Como nos caeu a Ribadavia e nos sigue caíndo co noso GES. E traigo a colación porque para min é importante. E, ademais, vou a decir o mismo cando estábamos no goberno e cando estamos agora na oposición. Aos concellos sempre lle cae todos os marróns, todas as competencias, todas as responsabilidades. Pero aquí colaboración da Deputación e da Xunta, que é que nos mete moitas veces o marrón das emerxencias, e cando digo marrón é a superresponsabilidade, que é unha responsabilidade importantísima, que é a seguridade dos nosos veciños, ni máis ni menos, aí desaparecen a hora de aportar os fondos xustos necesarios que fan falta para manter un servicio digno e de calidade, e que este alerta as 24 horas. E o Concello de Ribadavia, en solitario, evidentemente, ten unha boa subvención da Xunta, só faltaba. Ten colaboración da Deputación, só faltaba. Pero o Concello de Ribadavia sustenta un servicio de emerxencias que lle dá servicio a toda a comarca. E isto é o que non, desde logo, é o que non pode ser. Estamos expensas, e o traía como rogo e como pregunta para o último punto do pleno, estamos a expensas tamén que vai a pasar agora coa nova base do GES, algo que se ten reclamado reiteradas veces cando estábamos no goberno e cando estábamos na oposición, entre outras cousas. Entonces, bueno, máis alá de que, evidentemente, a todos nos gusta dignificar os salarios e as horas dos traballadores, pero claro, ao final quen o paga neste momento son os cidadáns e veciños de Ribadavia. E creemos que as emerxencias deberían ser abordadas desde un ámbito supramunicipal, desde o noso punto de vista, e, evidentemente, dignificar a labor que non é un traballo, e o digo con todo respeto, non un traballo de oficina, que podes acabar cansado de moitas maneiras, pero poucas veces te xogas o tipo e a vida, e poucas veces poderlle salvar a vida a un concidadano. E os bombeiros, sí, en cada emerxencia que poidan sair, hai potencialmente ese risco. Entonces, bueno, evidentemente, consideramos que os convenios debense abordar, a subida salarial debe existir, os descansos e as plantillas se deben reforzar. En consecuencia, evidentemente, vamos a votar a favor. Grazas. Moi ben, moitas grazas, Quenda, para o Grupo Socialista. Ben, boa tarde, saúdos a todos e a todas. Desculpar a ausencia dos meus compañeiros que por motivos de saúde persoais e familiares, de ingresos, tanto persoais como familiares, non poden asistir a este pleno. Este tema o Partido Socialista o seguimos moi de preto. É un tema moi complicado que tanto Xunta de Galicia como Deputación deben chegar a acordos e escoitar as demandas deste colectivo, apoiar os servicios dos parques de bombeiros, deste persoal. Somos sensibles coa situación e coas demandas e debese ver a donde se pode chegar. Condeamos, eso sí, os actos violentos nas manifestacións e agardamos que se consigan melloras para este colectivo, como digo. O noso voto vai a ser favorable. Moi ben, moitas grazas, Grupo Popular. Gracias. Pois eso, nós tamén creemos que obviamente este servicio é un servicio que presta a ciudadanía, é un servicio básico. Obviamente, imos a votar a favor, vale? E obviamente, apelamos a vontade negociadora de ambas partes, porque, nun conflito laboral como neste caso, pois os empleados teñen as súas xustas reivindicacións e como tal esperamos que a vontade negociadora de ambas partes que poidan chegar ao fin deste conflito canto antes, posto que as persoas que sempre sufren os problemas non deixan de ser os cidadáns. Nada máis. Moi ben, moitas grazas. Unha segunda quenda, ou non sei se quenda de peche, como que irades. Queredes unha segunda quenda? Pois quenda de peche para o BNG. Pois moitas grazas a todos os grupos por as súas palabras e o seu apoio. Eu
simplemente voltar a decir que os traballadores están reivindicando algo que creemos que é moi xusto, nas condicións precarias nas que traballan, e hai que escoitalos e recibilos, como digo eu, non intentar decir non tendes a razón, pero entonces creemos que é un tema importante e sigo dicindo que moitas gracias a todos por o apoio a esta moción. Moi ben, moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto sexto, que é a moción do Grupo Municipal Ribeiro en Común para que Ribadavia, como municipio democrático e de orgullosa herdanza sefardí, defenda os dereitos humanos en Palestina. Señor secretario, por favor. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de data 19 de outubro de 2023, adoptou o seguinte ditame: que o Concello de Ribadavia maniféstase a favor da paz en Palestina e exíxelle ao Goberno de Israel o cese dos bombardeos e ataques contra a poboación civil, hospitais, colexios e, sobre todo, que pare de asasinar nenos e nenas. Que o Concello de Ribadavia traslade este acordo do Pleno Municipal á Asociación Rede de Subdería Sefarad e á Embaixada de Israel en España. Así mesmo, traslade este acordo aos concellos que forman parte da Rede Sefarad e a FEGAM para que os concellos galegos se sumen a esta iniciativa. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol 2, Ribeiro en Común e Bloque Nacionalista Galego, resérvase para o Pleno PP e PSOE. Fica dictaminada favorablemente. Moitas grazas, señor secretario. Quenda para o grupo propoñente Ribeiro en Común. Ben, grazas. Por sensibilidade e, sobre todo, por actualidade, o noso grupo decidiu presentar únicamente esta moción. Creemos que toda a atención política estes días e estas semanas debería estar centrada nesta cuestión, que máis alá de ser un conflito que parezca lonxano e internacional non o é. Aquí ao lado, son os nosos veciños, están máis cerca do que parece, pero que ademais históricamente tamén nos liga moito a este conflito. Máis se cabe cando estamos en Ribadavia, unha das capitais sefardís de Galicia, xunto con Monforte e Tui, unha das promotoras e das iniciais fundadoras da ruta Camiños de Sefarad, e evidentemente desde fai moitas décadas un referente na Península Ibérica da cultura sefardí e xudea. E o decimos orgullosos, claro, evidentemente, algo que moitos grupos de goberno e grupos da oposición levan traballado durante anos para que isto fora así. Moitas asociacións culturais, moita xente que ten pasado por asociacións culturais de dignificar esta herdanza sefardí tamén o lograron e, polo tanto, só nos podemos sumar orgullosamente a esta herdanza. Xustamente por iso temos, e así facemos esta lectura nós, unha dose de responsabilidade maior con este conflito, entre outras cousas porque por aquí teñen pasado representantes do Estado de Israel, e digo do Estado, non do Goberno, e, polo tanto, evidentemente, este Concello ten vínculos importantes coa Embaixada de Israel, a través desta asociación e tamén de maneira independente. Ten un percorrido con esta Embaixada e con este Estado, e, polo tanto, evidentemente, como se suele decir, hai que estar ás duras, pero tamén ás maduras. E, entonces, neste sentido, consideramos que temos que poñer o foco nunha grave crise humanitaria. Non o di ningún grupo sospeitoso de facer política partidaria, non o di tan siquera alguén que teña intereses de parte no conflito, o di ni máis ni menos que as Nacións Unidas, o din os datos de hoxe da directora executiva da Comisionado de Nacións Unidas para a Palestina, fai unhas horas puxo os datos actualizados, insisto, Nacións Unidas, de 7.028 mortos a día de hoxe, palestinos, evidentemente, en Gaza, concretamente, xa non falamos de Cisjordania. Dos cales, 2.900 xa van camiño dos 3.000 son nenos, insisto, 2.913 nenos asesinados cruelmente polo Estado de Israel, cuxo Estado ten delegación no Reino de España, en Madrid, con embaixada. E con embaixadora que non foi nin tan siquiera apercibida das súas palabras e interferindo na soberanía do Reino de España e da súa política exterior, nin apercibida.
En todo caso, continúo. Casi 3.000 nenos asesinados por Israel polo Estado, por un Estado que se dice democrático, non estamos a falar dunha organización política, non estamos a falar dun grupo terrorista que se poda esperar que faga eso, o que non se espera, desde logo, desde os ollos dun europeo occidental como pode ser en Galicia, e que un Estado que ainda encima cínicamente se diga democrático asesine a casi 3.000 nenos en 15 días. Ademais deses mesmos, 357 son anciáns. Ademais, hai que sumar que 1.650 están desaparecidos. Esas 1.650 persoas desaparecidas son 940 nenos. E cando decimos desaparecidos significa o que todos e todas estamos intuindo. E, ademais, hai que engadir 18.484 feridos, dos cales, insisto, 6.168 nenos, personas son nenos, máis de 6.000 nenos feridos. E fago unha outra reflexión, porque a esta carnicería deste Estado e deste goberno de fundamentalistas que preside Benjamín Netanyahu, hai que engadir que, ademais, hai unha cacería e hai unha cruenta, eu diría sadismo absoluto coa poboación civil, entre outras cousas, estás operando apenas sin anestesia. O digo porque son máis de 6.000 nenos que seguramente teñan que recibir intervención quirúrxica con apenas ou sin apenas anestesia. O digo porque fai 15 días ainda me operei e justamente estaba pensando niso, digo, mima, o que ten que ser que te operen sin anestesia. Entonces, son cousas que, desde logo, volvo a decir, non o din organizacións nin estados de parte. Non o din nadie sospeitoso de que aquí se está facendo política cos mortos e cunha guerra. O din as Nacións Unidas. Nacións Unidas que dixeron o mesmo que dixeron o 7 de outubro o seu secretario xeral e recibiu a condena, bueno, isto xa é o esperpento absoluto, a condena do Estado de Israel. Curiosamente, grazas á cal, Nacións Unidas, grazas á cal, a unha resolución de Nacións Unidas existe e se creou o propio Estado de Israel. Nós, desde logo, é certo que levamos vivida, por desgracia, moitas guerras inxustas, amplas carnicerías, ocupacións, vivimos fai pouco a de Ucrania, vivimos non fai tan pouco a de Irak, quizáis a das máis cruentas, xunto coa de Siria e Libia, e todas sempre están patrocinadas por justamente o Estado que protexe a Israel. Todos e todas sabemos que, evidentemente, eses vetos no Consello das Nacións Unidas existen e esa arrogancia coa que actúa públicamente o Estado de Israel e o seu goberno é posible gracias á protección de Estados Unidos. En todo caso, creo que a opinión pública galega, agardo que tamén a de Ribadavia, pero desde logo a galega e a europea, evidentemente, está dicindo un basta xa. Está dicindo que isto é cruento demais, mesmo para o Estado de Israel. Entonces, nós, evidentemente, como algúns temos memoria e recordamos cando nos anos 90, por certo, con protagonismo importante daquelas da embaixada en España de Israel, o anterior embaixador que despois foi ministro tamén de Exteriores e que evidentemente chamou protofarcista ao actual goberno de Israel. Nada sospeitoso de ser antisemita, polo tanto. Para facer ver que tamén na propia Israel tamén hai voces críticas, afortunadamente, como este ex-embaixador en España. E, entre outras cousas, gracias a este protagonismo no seu día, nos 90, evidentemente, se chegou, entre outras cousas, os acordos de Oslo entre os presidentes Yasser Arafat e Isaac Rabin. Evidentemente, os dous foron asesinados polo máis fundamentalismo do sionismo israelí. Un con tiros e outro envenenado. Os dous foron asesinados, os que fixeron a paz. Sen embargo, deixaron un legado e deixaron un exemplo de que a convivencia na zona, a pesar destas cruentos relatos que estamos a decir, a convivencia na zona pode ser posible. E esta é a vocación da nosa moción, non?
evidentemente, o que poñemos no punto 1 creo que o Concello de Ribadavia manifesta a favor da paz en Palestina e exixe o goberno de Israel o cese de bombardeos e ataques contra a poboación civil, hospitais, colexios e, sobre todo, para que pare de asesinar nenos e nenas. Creo que o que se pide calquer demócrata deste pueblo de Ribadavia debería asinalo e, evidentemente, que este acordo se traslade tamén ás asociacións, desde logo coa que Ribadavia como Concello tivo relación e ten, sesa a Asociación Sefarad, sesa a propia Embaixada, sesa tamén a propia FEGAN, para que cunda o exemplo e estas reivindicacións de paz pois vayan a máis concellos. Sin máis, agardo que se poida trasladar a noso grau de area en favor da paz, en favor de que impere un pouco o ser humano e os sentimentos humanos e non a barbarie fundamentalista, religiosa e ideolóxica, sesa cal sesa. Sin máis, moitas grazas. Moi ben, moitas grazas, Quenda, para o BNG. Gracias. Gracias por a exposición, Brais. Non vamos dar moitos datos máis, creo que están bastante claros. Non vamos falar da historia do conflito, creo que está bastante claro. Nós creemos que esta é unha moción importante, e máis nun sitio como Ribadavia, que é un sitio simbólico. Aparte, creemos que non debe haber ningún impedimento para aprobarla, porque é unha moción de mínimos, de sentido común, que non vai estar a favor dos dereitos humanos, que non vai estar a favor da paz. Creemos que todos os grupos debemos aprobarla, desde a nosa humilde opinión. Parte importante, porque se diferenciou ben o Brais, que isto non é unha moción antisemita, é unha moción contra un Estado que está cometendo ilegalidades. Non o dice, como ben repetir, non vou repetir moito máis, pero non é que o digamos nós, os radicais, é que está dicindo Antonio Guterres, o secretario da ONU, que non é sospeitoso de ser anti-israelí. Entón, creemos que é importante que aprobemos esta moción e traslademos polo menos o noso gran tarea para mostrar rotundamente que estamos en contra das guerras, de todas as guerras, pola paz e, sobre todo, polos dereitos da infancia, que é importantísimo. Anunciamos que vamos votar sí, sin ningún tipo de dúbidas. Gracias. Moi ben, moitas grazas, Quenda, para o Grupo Socialista. Grazas. Dendo Partido Socialista, por suposto que lamentamos a barbarie que estamos a ver desde a distancia e o xerocidio que se está a vivir. Ver estas imaxes de nenos, de nenas, de familias asasinadas, pois claro que é terrible, pero consideramos que a diplomacia é a que ten que intervir. Debemos ser cautos, nós que estamos adheridos á rede de xuderías, como ben dixo Brais, recibimos embaixadores de Israel aquí en Ribadavia e creemos que non debemos misturar pois un proxecto cultural a político, debemos respetar tamén a legalidade internacional. Básicamente, estamos falando dun conflito bélico con intereses máis que políticos e non debemos misturalo, como digo, cun proxecto de recuperación histórico. Falamos dun proxecto cultural absolutamente apolítico, como digo, e que trata de divulgar o valor da nosa historia, da historia de Ribadavia, que a historia que nosas rúas teñen. É importante diferenciar as responsabilidades políticas do Estado de Israel co papel que os xudeos desempeñaron nos séculos XII, XIII, XIV e XV. Para o noso entender, sería misturar este proxecto multicultural, un proxecto multicultural que traballa pola tolerancia e convivencia e por pôr en valor o noso patrimonio histórico e cultural. O noso voto vai a ser a abstención por ese motivo. Moi ben, moitas grazas, Quenda, para o Grupo. Gracias. Pois, obviamente, agora a nosa postura coincide un pouco ca do Partido Socialista. Obviamente, calquera que teña un mínimo de humanidade, teñe que encoller o corazón a calquera. É dicir, eu, sinceramente, desde a miña humilde oposición aquí neste oco do mundo, hoxe en día non concibo que a resposta armada sea a resposta a calquer conflito. Eso vai a por unha parte, condenamos calquer tipo de violencia e de guerras entre calquer país. Pero estamos un pouco de acordo que dice ela, é dicir, está claro que este Concello non temos capacidade, non somos os interlocutores adecuados para tratar conflitos internacionales, co que nos derivamos a postura oficial que ten o Goberno da Nación, o Goberno de España, que neste caso é o que está
o que ten que ter o interlocutor adecuado para este tipo de conflitos. Coincidíamos tamén un pouco co que enumeraba Noelia da rede de xuderías e polo tanto, o noso voto vai ser en contra precisamente por ese motivo, é dicir, condenando calquer tipo de violencia, de terrorismo, chamadelo como queirades, pero remitímonos á posición oficial que en este caso ten o Goberno da Nación, nada máis. Moi ben, moitas grazas. Quenda para Ribeiro en Común. Ben, teño que dicir que me causa sorpresa que o Partido Popular non asine nin apoie que o Concello de Ribadavia se manifesta a favor da paz en Palestina e exixe ao Goberno de Israel o cese de bombardeos e ataques contra a población civil, hospitais, colexios e, sobre todo, que pare de asesinar nenos e nenas. Cáusame estupor e cáusame malestar mesmo físico que o Partido Popular que goberna o meu povo vote en contra deste acordo de resolución. Nin tan siquiera quixo que eu pensaba que o mellor poderíamos recortar o punto 2, pero nin tan siquiera se abriu a posibilidade de non mesturar e de non reclamar. En todo caso, se dixeron varias cousas que deben ser matizadas. Intentarei no facer coa menor das vehemencias. Primeiro, a posición do Goberno de España é a lexítima, por suposto. E, por certo, é a vanguardia a nivel europeo e a nivel occidental. E menos mal que existe o Goberno de España na política internacional, porque a posición do resto de potencias está sendo vergonzosa, está sendo a colaboración cos novos nazis. Así de claro. Afortunadamente, existe o Goberno de España. E di o que di. E existe Antonio Guterres. E existe o Goberno de Portugal. E existe a paz iberista e as formas de ver a política internacional que hai na Iberia. Afortunadamente. E non a coaligación que lanzou Macron ou as barbaridades que se está escoitando a parte do Reino Unido, a Italia e a outros grupos que a historia os xulgará. Por suposto que os xulgará, igual que xulgará a Ayuso e a Feijóo e a todo o Partido Popular cando dice as barbaridades que dice, dicindo que prácticamente que Israel ten dereito a asesinar a quen queira porque antes foi atacado. Evidentemente, claro que o Goberno de España está facendo unha boa labor, claro, pero justamente non é a que está defendendo o Partido Popular, Mariluz, co cal non é un argumento, porque a posición do Goberno de España está reflexada nesta moción. A posición internacional do ministro Álvarez en Palestina está registrada na moción, na forma e no espírito. O PSOE debería apoiala. En todo caso, pareceme lexítimo que se absteña, polo menos non se opón. Non impide a súa aprobación, como está facendo o Partido Popular. Nese sentido, é contradictorio decir que se defende o que di o Goberno de España, que é o que se inclúe na moción, e decir que se vai a votar en contra do que di o Goberno de España e do que se recolle na moción. É paradóxico, por non dicir, é dun cinismo enorme. E dun cinismo enorme igual que cando chorábamos por Ucrania, pero agora hai que apoiar a Israel. O mismo cinismo. E non fai tanto, A veces entendo que a veces se poden facer xiróns e cambios de sentido, nunha década, en 4 anos, pero que isto foi onte, como quen di. E resulta que ahora xa non dan pena aos nenos palestinos, que, por certo, tamén son semitas. En todo caso, nós o traemos, e o Partido Socialista se equivoca coa súa reflexión, porque a ruta e a asociación na que está Ribadavia, o Concello, chamase Centro Sefarad -Israel. E, evidentemente, a embaixada é un sponsor importante. E a embaixada pertenece ao Estado de Israel. E, polo tanto, Ribadavia está formando parte, xunto co Estado de Israel, dunha asociación. Por eso a traemos. Non se trata de misturar política, non é que sea política, é que son administracións. A embaixada é unha delegación dunha administración que é o Estado de Israel, o
Concello de Ribadavia é unha administración, son institucións, teñense que falar, e formamos parte, evidentemente, agardemos que se traslade os nosos representantes do Concello a ruta Sefaraz, o centro Sefaraz Israel e aos camiños do Sefaraz, evidentemente, pois agardemos que se traslade esta visión e esta preocupación de que estamos consternados pola morte de tantos nenos e de tantos inocentes. Agardemos. Por certo, se alguén está facendo mala propaganda do que é a cultura sefardí e do que é a cultura israelí, é justamente o propio actual goberno de Netanyahu. Eso non é antisemitismo, eso é crítica e son dereitos humanos, como xa dixo Xurxo. Non é política, son dereitos humanos. Algo o que toda a humanidade e o Partido Popular, se tuvera algo de vergonza a nivel de Estado, algo no que defendería e apoyaría o goberno de España. E non o que fai, que constantemente, a través de Ayuso, a través de Feijóo, é atacar, e por certo, unha absoluta deslealdade respecto á soberanía de España. Non vou ser eu quen defende esa soberanía, pero o Partido Popular, que se dice patriota español, debería defender un pouco esa soberanía. Desde logo, sei que o que vai a decir non vai a cambiar o rumbo do seu voto. Teño que manifestarme consternado. Evidentemente, terei memoria. Por desgracia, este conflito só vai ir increcendo. Agardo que as súas conciencias os visite hoxe a noite e nas sucesivas noites, e cando vexan o telediario e vexan nenos asesinados que podían ser os seus fillos, estean as conciencias lle fagan polo menos temblar as pernas, porque eu tamén xa advirto, se lle pase eso a miña filla, evidentemente, é que o primeiro, a resposta vai a ser a mesma que calquer pai palestino. Calquer pai palestino reaccionaría, e calquera de vos, estou seguro, reaccionaría da mesma maneira que van a reaccionar os pais palestinos. Se esa é a solución que lle reservamos a unha parte do mundo, aos nosos veciños que están ao lado de Europa, Israel vai a Eurovisión, Israel xoga a Eurocopa, Israel forma parte das nosas vidas, non é un ente abstracto que este en Marte. Formamos parte da ruta Sefaraz xunto coa Embaixada de Israel. Se non somos nós lexítimos para reclamarlle un pouco de humanidade e poñerlle barreiras a ese desenfreno fundamentalista que ten o actual goberno, ademais recordándolle que tiveron outros gobernos que lograron a paz xunto con Palestina, que existe esa vía. En fin, do Partido Popular, desde logo, e do seu rodillo francamente de maioría absoluta que lle deu a cidadanía, ben, se este vai a ser o papel, desde logo, eu evidentemente xa lles adianto que tamén vou a cambiar o meu rol. Eu creía que había que deixar gobernar a certa xente e que a súa cidadanía deu unha opinión, pero evidentemente, aquí creo que vostedes están confundindo unha maioría absoluta cun poder absoluto, coa falta de diálogo, coa falta de acordos e coa menosprecio a grupos que traen aquí propostas en positivo. Entón, se vostedes creen que este é o camiño, bueno, tranquilos, que nos atopamos no camiño. 4 anos poden ser moi cortos ou moi longos, xa veremos. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o BNG. Sí. Bueno, nós queremos expresar, podo falar, non? Queremos expresar tamén que nos dá un pouco de pena que non se aprobe. Creo que aquí houve un pouco de cobardía, sinceramente, non o digo por mal nin por faltar, creo que nos adaptamos ao guión oficial e cada grupo buscou a excusa que quixo realmente. Eu creo que realmente vos no fondo queredes, porque non vos gustan esas imaxes, e cando a alguén non lle gusta unha imaxe, pois non lle costa condenala, porque por moitísimo menos, este Concello trouxo xente de Ucrania, rapazes que viviron aquí, e démoslle un salario, e démoslle un piso, e démoslle pisos, e démoslle de todo, sabedelo? Xente que está aquí sentada, sábeo. Entón, non sei cal é o problema en aprobar esta moción, non sei se é posible cambiar a vosa opinión.
Mariluz, non sei. Pero creo que, a ver, é moi simple esta moción. Podemos quitar algún punto, bueno, podemos non só quen falalo, pero creo que pedir paz e liberdade creo que non é nada grave, non é nada do outro mundo. Estamos falando de que as imaxes son terribles. É como se en 1940, vendo que fai Hitler por aí por Europa adiante, nós dixéramos, é que non é o noso rol, é que non somos o organismo competente, bueno, eso que fagan outros, caríasenos a cara de vergoña. Isto vai quedar grabado, ademais. Dentro de 40 anos, quen lea a sesión deste pleno vai dicir houve xente que votou en contra de que se aprobara unha resolución pola paz neste Concello. Creo que é importante, dadelle unha volta. Creo que estamos a tempo de rectificar. A parte non vai ter ninguna consecuencia, non vai vir Pedro Sánchez nin Feijóo, non vos van decir nada aquí porque votedes en contra ou porque votedes a favor, creo que non se van nin enterar, pero para nós, como dignidade, como a dignidade deste pobo de Ribadavia, creo que é importantísimo que dentro de 50 anos a xente de Ribadavia diga, pois aí hubo un pleno que condenou a guerra, e que estuvo en contra da guerra, estuvo a favor da vida dos nenos, de que moitos de vos tendes fillos, as imaxes son terribles, terribles. Non fai falta ser antisemita, nin antisionista, nin tan sequera, hai que ser unha persona con sentido común, simplemente, para eso. Entonces, bueno, é unha pena que non se haga aprobado isto. Dadelle unha volta, tendes uns minutos ainda para pensalo. Excusas, creo que non valeron, non valeu como excusa o que puxestes. Gracias. Vale, bueno, estou de acordo con Xurxo, que tamén arrimamos o codo cando foi a guerra de Ucrania. Bueno, creo que cada grupo ten o seu criterio, evidentemente, bueno, ademais do criterio que non se debería, bueno, bloquear esta moción ao ser grupo mayoritario e deberíades, bueno, como facemos no noso caso, por o menos abstervos para que salga aprobada, polo menos. Grazas. Grazas, Grupo Popular. A ver, eu creo que partimos da base de que cando tú condenas calquer resposta violenta a calquer conflicto, obviamente estás condenando calquer tipo de guerra. Vale? E iso implícitamente significa abogar pola paz. É dicir, quen vai estar de acordo cas imaxes que estamos vendo. É dicir, os civiles son civís e a población civil sufre cando posiblemente señan os máis... Non, posiblemente non, son os máis inocentes e os que menos culpa teñen. Vale, pero aquí estamos debatindo unha moción concreta. É dicir, nós, cando nos decimos que nos remitimos á posición do Goberno de España, é porque realmente creemos que temos que estar aí. E nada máis. É dicir, obviamente, como non vamos a estar a favor da paz? O sea, a calquera que teña dous dedos de frente. É dicir, aquí nós tampouco somos carniceiros. É dicir, eu creo que, sabes, é o que digo, calquera que teña un poquinho de humanidade, esas imaxes teñen que romper o corazón. E obviamente a nós tamén. Vale, nada máis. Moi ben, moitas grazas. Non sei se quere quenda de peche Ribeiro en Común. Ben, evidentemente non vou a facer a broma, desde logo xa sei que isto non é tampouco a competencia ou desde logo non é el concurso de Miss Universo, donde todas as Miss Universo están a favor da paz. Eso xa se presupón. Eu xa sei que todo o mundo estamos a favor da paz. Eu xa sei que calquera, excepto algunha persoa que teña algún problema psicolóxico que non consta nesta sala, evidentemente, todos nos emocionamos e todos nos indignamos coas imaxes. Eu eso só sei. O que se trata é que temos que asumir a nosa responsabilidade como concelleiros de Ribadavia e como uns na oposición e outros no goberno, como representantes dos veciños e representantes da institución do Concello de Ribadavia que forma parte da ruta sefaraz e na que está tamén a Embaixada de Israel e donde facemos constantemente actividades co goberno de Israel. Esta é a nosa responsabilidade de poñerlle os puntos sobre as is e deixarlle claro ao goberno de Israel que aquí en Ribadavia, que estamos orgullosos e que, desde logo, poden decir calquer cousa dos de Ribadavia, pero, desde logo, antisemitas non cola. Non cola, porque é algo do que estamos orgullosos, do noso legado sefardí. E o celebramos diariamente e anualmente nas festas sucesivas. E que non cola, Xudín. E é o noso responsabilidade e o noso deber decirlle ao goberno e ao Estado co que colaboramos en diferentes institucións que hasta aquí
que eso non se pode facer, que me dá igual o que le diga Yahvé al presidente de Israel, que non pode asesinar a nenos, que a ONU yo está dicindo, que hai resolucións que ten que empezar a cumplir. E nós, se non facemos isto, vamos a ser cómplices, a nosa institución vai a ser cómplice deses asesinatos. Por eso trouxemos aquí isto, non para buscar polémica nin confrontación, non, igual que Antonio Guterres ten unha responsabilidade maior, evidentemente, a responsabilidade real, e pensas que Antonio Guterres, que é un tío máis moderado que pode haber na política internacional, tiña ganas ou ten ganas de confrontar diplomáticamente con Israel? Non, pero hai cousas que hai que decir, que a propia conciencia che dicta que hai que decir, que o propio peso da institución e da responsabilidade de ser concelleiro de Ribadavia, que estamos fartos de traer a cousas sefardís e cousas de embaixada de Israel a Ribadavia e as queremos seguir traendo no futuro, pero non a este coste, porque si Israel continúa esta política, evidentemente, as iniciativas de Rebelión Común van a seguir traendo e chegando a este pleno. Non podedes ter nin a menor dúbida. E, desde logo, eu quero cortar calquer relación con un goberno, non co Estado de Israel, sino co goberno actual que está asesinando nenos. Ou vos que vos creedes? Que nós podemos participar e colaborar cunha organización na que está ese goberno que está matando nenos? Vos creedes eso? Desde logo, na nosa conciencia non o vamos a permitir, ou polo menos vamos a facer todo o posible. O podedes ter clarísimo. E, desde logo, este era un apercebimento, pero estes apercebimentos teñen que continuar. Desde logo, non con noso consentimento, non lavándonos as maus, curiosamente, exemplo moi acaído, exemplo histórico moi acaído, non lavándonos as maus, mirando para outro lado, se vai a seguir asesinando a nenos e a nenas, ou a outros inocentes que tamén os hai. Entonces, Xurxo tamén o explicou moi ben, non iba a haber ningún problema diplomático e oxalá Ribadavia fora a vanguardia dos dereitos humanos, fora o primeiro exemplo de concello que está nesta ruta e que todos os concellos que están na ruta lle exixiran e lle reclamaran a Israel que eso non o pode facer. E, evidentemente, conflitos igual de cruentos, e está aí a historia para demostralo, conflitos igual de cruentos fóronse aminorando e fóronse freando tamén pola iniciativa diplomática. E cando é iniciativa diplomática non é só a labor que poida facer un ministro dun Estado, un de moitos, ou o propio secretario xeral das Nacións Unidas, que vemos que son incapaces de parar a guerra. Pero, evidentemente, hai que axitar conciencias. E se a historia nos ensina algo, é que, axitando conciencias e mobilizándonos, se paran tanques. E neste caso, eu creo que é o que hai que facer. Seguir a loita de reclamar os dereitos humanos nesta parte do mundo, reclamarlo a Israel, e desde logo as nosas iniciativas van a continuar, e agardemos, evidentemente, que o PP cambie a estrategia de apoiar criminales de guerra, de justificar e votar en contra dunha resolución a favor da paz en Palestina, votando en contra da paz en Palestina e, polo tanto, justificando o actual goberno de Israel. Está justificando o actual goberno de Israel, os seus ataques contra nenos. Evidentemente, as nosas iniciativas na ruta Sefarad continuarán. Non sei se Miguel ou César tedes algo que dicir, que estabades a falar sobre este tema. Que dixeches? Que dixeches? Perdón. Non, dimo ahora que estamos no pleno. Eu despois xa sabes que somos veciños. Agora estamos cada un no seu rol de concelleiro. Sí, grazas. Moi ben, moitas grazas. Pois eu vou facer quenda do turno que me compete como alcalde neste caso para dicir que os que estamos fartos somos nós de que nos leven aquí un rato insultándonos, tratándonos de apoio a terroristas, de apoio a estados terroristas, unha cantidad de barbaridades, que si non votando esta moción estamos en contra da paz,
que se non votando esta moción estamos a favor de que maltraten nenos, pero vostede realmente, a ver, eu si queren montar unha performance aquí no pleno, pois estupendo, pode montala, non pasa nada, pero mire, non poden estar establecendo esa falsa dicotomía de ou votas a favor de mi moción ou estás a favor de la guerra, pero que tomadura de pelo é esta xente, home? Que tomadura de pelo é esta xente? Vostede debería escoitar o que dixo a voceira do Grupo Popular en todo momento, que o repetiu en numerosas ocasións, cal é a postura deste grupo respecto da guerra. Se vostede quixese salir daqui con un acordo, ou cunha resolución ou cunha declaración, poderíamos perfectamente ter negociado unha resolución, unha declaración institucional e aprobábase por unanimidade, pero non é ese o seu camiño. Por que? Porque vostede o que pretende outra cousa. Quere xustamente o que facía no seu discurso de peche, intentar situar o grupo de goberno nunha especie de batallón oscuro de persoas que teñen non sei que interés en que no universo haya conflictos nos que sufran nenos, sufran familias e todo este tipo de cuestións que lle gusta repetir e que repetiu ao longo da súa intervención durante bastantes ocasións, chegando incluso a decir que o goberno de Ribadavia apoiaba criminais de guerra, como dixo hai uns minutos. O sea, eu, sinceramente, si eso é o que vamos a empezar a facer no pleno de Ribadavia, é dicir, utilizar o pleno para insultar o goberno, para intentar posicionarnos en conflictos nos que eu creo que non é a forma de tratar, porque a forma de tratar xa lle digo que sería, pois, poñerse de acordo, asinar unha declaración institucional e sacar esa declaración institucional. Oiga, si quere chegar a ese acordo, retire a moción, preparamos unha declaración institucional e aprobámola no seguinte pleno. Si esa é, me está apelando. Si ese fose o seu desexo, me está apelando e lle respondo. Cando o remate lle dé a palabra, pode responder, non hai ningún problema. Esta era a pregunta. Si ese fose o seu desexo, tiña un mecanismo, xa lle digo, moi fácil de facelo, que si quere pode facelo, pode retirar a moción. Lle respondo cando acabe. Sí, non se preocupe, estou rematando, pero en todo caso, independientemente de que si fai eso, pues evidentemente nos encantados de buscar esa declaración institucional. O que si lle digo é que non creo que nós non estamos dispostos a tolerar que se nos trate como se nos tratou, dicindo que non votando esta moción ou votando en contra que estamos a favor de que se maten nenos, a favor de que se cometan atrocidades e todo este tipo de cuestións. E eu no fondo sei que vostede non pensa eso, pero o non pensalo tamén é bo que non o diga, porque ás veces, cando se dicen ese tipo de cousas, pois evidentemente é normal que a xente se moleste. E agora ten a palabra para opinar sobre... Efectivamente, vostede é o alcalde para rematar os turnos de palabra e pechar as quendas, pero tamén para ter iniciativas, vale? E vostede é quen ten que ter a iniciativa. Cando hai un grupo que en comisións, seguindo o regulamento, fai 7 días, un grupo que Ribeirón Común presenta unha moción cuns puntos moi concretos, por certo, moi respetuosos, moi cordiais e que son miméticos da posición que defende o goberno do Estado. Vostede tivo 7 días para facer esta proposta aos grupos de declaración institucional. Vale? Evidentemente. Se esta moción se transforma nunha declaración institucional, estes 2 puntos, evidentemente, retiro a moción. Se aquí a vocación é justamente, volvo a decir, de apelar ao Centro Sefarad, de apelar á embaixada, de que non poden facer isto, que hai unha declaración institucional do goberno, do pleno do Concello, do goberno e da oposición unánime a favor da paz en Palestina. Vostede se dispersa e perde, creo que non sei se é a arrogancia da maioría absoluta ou o que é, pero desde logo non está no meu ánimo. Creo que xa levamos 3 ou 4 plenos e creo que todo o mundo viu que o meu ánimo é justamente o contrario, que vir aquí a confrontar, todo o contrario. Pero hai cousas que humanamente a un lle ferva a sangre. E este é un deles. Por lo tanto, se estes 2 acordos se transforman en declaración institucional, ahora mesmo Ribeirón Común retira a moción para buscar a unanimidade que se lle traslade, se faga esta declaración e se lle traslade á rede de xuderías. Por suposto que sí. E, por certo, na miña intervención dixen moitas cousas. Tamén dixen que humanamente sei que non lles gusta e que lles afecta
e que dicen que aos 13 que estamos aquí, como non é ningún psicópata, nos afecta. Como non dicen iso? Claro que dicen moitas cousas, pero políticamente, claro que defender o goberno de Israel vetar o acordo deste pleno. Efectivamente, o reitero. En todo caso, recollo a luva do señor alcalde e estou a favor, se retira a moción, se transforman os 2 puntos en declaración, por suposto. Transformar os 2 puntos en declaración institucional é aprobar a moción. Evidentemente non é retirar a moción. Eso é, vamos, a ver, xa está. Es que tuvo 7 días para traer unha declaración. Si quere, pois vamos pasar a votación da moción. Si quere, insisto, se quere facemos un receso e consensuamos unha declaración. Pasamos a votación e xa poderemos traernos unha iniciativa posteriormente, non se preocupe. Pasamos a votación da moción. Votos a favor? 3 votos a favor, votos en contra. 7 votos en contra, abstencións, unha abstención. Moi ben, moitas grazas, queda rexeitada a proposta. Pasamos agora ao punto 7º, que é moción do Grupo Municipal do BNG para a creación dun Código de Boas Prácticas Urbanísticas e Dignificación Patrimonial. A Comisión de Cultura, Educación, Deporte e no Turismo e Termalismo, en sesión de data 19 de outubro de 2023, adoptou o seguinte ditame. Moción do Grupo Municipal do BNG para a creación dun Código de Boas Prácticas Urbanísticas e Dignificación Patrimonial. Este código deberá incluir como mínimo un procedimento reforzado que implique non realizar ninguna obra pública ata que toda a veciñanza coñeza o proxecto á perfección. Debe incluir charlas de técnicos expertos que explican o proxecto e o resultado final do mismo. E leválo a cabo únicamente no caso de existir un consenso xeralizado. Realización dun plan de intervencións urxentes no conxunto do patrimonio histórico que antepoña o uso de recursos á recuperación destes en detrimento de gastos inocuos ou innecesarios. Para ello, deberá realizarse un inventario de elementos patrimoniais onde priorizar os esforzos do Concello. Restauración das zonas danadas do castelo e evitar o seu uso para actividades como lanzamento de fogos, espectáculos, acabar dunha vez por todas co feísmo no casco histórico, eliminando o cableado, detectando aquelas obras irregulares e evitando a visibilidade de paredes de ladrillo ou bloques, realizar un catálogo de árbores, protexelas e sustituílas cando sequen, evitar as súas podas, elaborar un catálogo de fontes e que estas, como elemento patrimonial, sexan restauradas e postas en funcionamento. Elaboración dun plan integral para a recuperación do río Avia e as súas zonas recreativas e sendeiros. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol BNG, reservarse para o pleno os membros do PP, PSOE e Ribeiro Común. Fica dictaminada favorablemente. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Quenda para o BNG. Gracias. Bueno, espero que, ainda que non vos convenza esta moción, que tampouco vos enerve tanto como a anterior, e que espero poder convencervos de alguna maneira. Creo que sí que o faremos. Bueno, como explicábamos xa nas comisións informativas, para nós, como dicía Norman Foster, o urbanismo é unha peza fundamental, o urbanismo ben entendido, é unha peza fundamental para o progreso, o benestar social a comodidade dos cidadáns. Creemos que vivimos en Ribadavia porque hai un patrimonio importante, todos somos conscientes, todos somos conscientes, e creemos que hai que protexelo. E creo que nesas estamos todos e todas. A pesar desto, como sabedes, nos últimos anos teñen realizado moitas obras que non fan máis que socavar ese patrimonio que temos. Non quero falar da Praza Maior, da Alameda, o Mirador de San Domingo, un montón de obras que sí que fan restarlle valor ao conxunto histórico, non? Entonces, nós tampouco queremos ser catastrofistas ao respecto, queremos que hai moito por facer, queremos que hai obras que son inminentes, que se van a levar a cabo e que temos que mirar como as facemos. Por exemplo, o asilo de Ribadavia, que se vai facer seguramente nestes 4 anos, queremos saber como se fai e onde se fai, non queremos ir ás prisas, ainda que sea moi necesario, queremos ver como se fai, todos temos a opinar sobre ese tema. A Praza de San Xoán, por ese propoñer un exemplo, tamén queremos saber como se reforma esa praza, que se vai facer aí, entre outras moitas. Entonces, para iso nos propoñemos un código de boas prácticas urbanísticas e de dignidade patrimonial, eso que basicamente se resume en que non se leva adiante ningunha obra sin que todos conozcamos antes o proxecto. Por exemplo, agora estáse facendo unha obra na zona da Campo da Feira, ese camiño de aí, que realmente non sabemos como vai quedar. Alguén sabe como vai quedar? Bueno, alguén pode sabelo, pero realmente
realmente todos sabíamos como iba a quedar tamén a ponte medieval, todos sabíamos como iba a quedar, todos sabíamos como iba a quedar a praza da Porta Nova, todos sabíamos, hasta que depois levamos a sorpresa. Entonces, o que decimos nós é que, inda que todos sabemos como vai ser, que o Concello se encargue de explicar como vai ser, para que depois digamos, pois gustanos ou non nos gusta. Vale, queremos que é algo de sentido común. Vale. Ademais desto, queremos que é importante que os elementos patrimoniais que hai nesta vila, sean materiais, sean arquitectónicos, sean medioambientais, creemos que hai que protexelos e dignificalos. Falo de fontes, falo de árbores, cada vez que cae un árbore non se repón un árbore. Non sei cantos anos levamos sin plantar árbores neste Concello, pois creemos que é o momento. Eu podo pasar sitios onde se poden plantar. Se mira a Manoelia, xa sei que plantaron árboles aí no Ana de Lonza, son conscientes, sí, pero bueno, cando cae un árbore que é importante repoñelo, etcétera, non? Entón, por todo isto, creemos que ten que haber un código voluntario. Este código, estas medidas que nos propusemos aquí son ampliables, podemos poñer as que nos queiramos, simplemente é para garantizar que non se vai seguir destruindo Ribadavia, vale? Entón, que teñamos un pouco de visión de futuro, para deixarlle unha Ribadavia, xente que veña despois de nós, que reciba unha Ribadavia tan boa ou mellor como a que recibimos nós. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda para Ribeiro en Común. Ben, grazas. Dixémolo nas comisións Xurxo e con matices. Evidentemente agardo que non che parezca mal o que vou a decir, pero na realidade a miña opinión e está basada un pouco na experiencia, na experiencia destes 8 anos, donde tanto na oposición como no goberno, pois evidentemente tiven sempre capacidade para propoñer, ver e analizar proxectos e explicarlo á cidadanía, ou ben convocándoas directamente, ou ben pois aos que preguntaban contestando. E digo isto porque parte das propostas vaya por diante, xa o dixen e volvo a reiteralo porque a veces é importante en política, sei que non é o teu caso que teñas a piel fina, sino que para que non haxa malos entendidos, sei perfectamente que a vocación e a vontade da moción é positiva e en sentido constructivo e ten boa intención. Pero creo que redunda moitas veces en algo que xa existe, que son órganos participativos donde todos os grupos na Comisión PERI temos presencia e donde, non sei, outros municipios que ao mellor non teñen a importancia monumental de Ribadavia, pero todos os que temos representación institucional temos presencia na Comisión PERI, temos voz, temos voto, temos capacidade de analizar os proxectos, temos capacidade de preguntar, mesmo temos capacidade de votar en contra e de negarnos a certos proxectos. A mí me pasou reiteradas veces, e bastantes. E moitas veces me quedei solo. Eu entendo que eso a mí me xeneraba frustración, pero, evidentemente, o que estás, creo, o que se trasluce desta moción é que oxalá existira máis capacidade de consenso nestes órganos que xa existen e donde os funcionarios moitas veces nos impoñen, ou pola vía de feitos consumados, proxectos con representantes ciudadanos a veces non estamos de acordo. E eu xo digo desde a miña experiencia, insisto. En todo caso, o que non podemos decir é que en Ribadavia, a diferencia de outros concellos, aquí sí existen órganos donde podes analizar todo, podes propoñer todo, mesmo podes, si se quixera, facer apelos, facer reclamacións vía administrativa, se poden facer todo o que está na mão dun concelleiro que é bastante. Pero claro, chega un momento que ao final te atopas que o camiño se acaba cando sabes que hai un goberno e o goberno ao final é quen decide. Os gobernos de coalición ás veces non chegan a acordos con determinadas obras que francamente nos pasou ao anterior de coalición e en outras cousas chegamos a acordos. Isto é o normal. E nos gobernos de maioría absoluta, pois, evidentemente, van a ter moito máis fácil nese sentido. Nos consideramos que a intención da moción é boa, pero na realidade, moitas veces, polo menos desde a óptica de Ribeiro en Común, vemos que se fixeron moitas cousas ben, se puderon ter feito outras cousas moito mellor, iso é certo,
pero non foi porque non houbera nin plans, nin capacidade de analizar os proxectos, sino porque había unha parte que, desde logo, non era a nosa, que era unha parte do goberno e unha parte da oposición, unha parte de grupos e unha parte de funcionarios que querían facer así. E isto é a realidade, por iso, claro, nos, o Bloque Igual e todos os grupos, tanto o PP, que conseguiu maioría absoluta, como o PSOE e as esquerdas, nos presentamos para gobernar porque queremos fazer as cousas de diferente maneira, pero creo que a estrutura e as canles para leválas a cabo é estar no goberno coa maior forza posible. Eu creo que ese é o único camiño. E, evidentemente, ser sensible ao reclamo da xente, ser sensible e empatizar co que pide a xente, pero tamén ter capacidade tamén de decisión. A Porta Nova se sabe como vai a quedar, hai un proxecto, de feito se abordou no PERI, na Comisión PERI, non foi unha cousa unilateral do goberno de coalición que non presentou o proxecto, se falou na Comisión PERI. Ao tema da Porta Nova, da nova praza da Porta Nova, que algúns polemizaron tanto, tamén se abordou na Comisión PERI. Hubo diversencias no goberno, e de maneira democrática e de maneira natural, pero se abordou na Comisión PERI, onde estaba BNG, PSOE, Reunión Común e PP, ademais de funcionarios. E dai se pudo ter levado a cidadanía ou non. Evidentemente, eso xa é cousa da autonomía de cada grupo municipal e da tarefa que teña que realizar xa no goberno ou na oposición, pero que por iso nós evidentemente non vamos a votar en contra porque, volvo a decir, o espírito da moción gústame, pero creo que evidentemente non vamos a votar en contra en absoluto, pero creo que a abstención creo que é o mellor voto. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Ben, grazas. Estou totalmente de acordo. Como declaración de boa vontade está ben esta moción, é construtiva, pero hai puntos da moción que non compartimos desde o Partido Socialista. Os representantes cidadáns estamos representados, válgame a redundancia, neste pleno, e somos elixidos polos cidadáns. É inviable que, como no punto 1, que haxa consenso de todos os habitantes para executar unha obra. Como di o punto número 1, non realizar ninguna obra pública ata que toda a veciñanza coñeza o seu proxecto á perfección. Levala a cabo únicamente no caso de existir un consenso xeralizado, pois sería algo inviable. O Concello de Ribadavia ten os mecanismos ou as ferramentas, como é a Comisión do PERI, no que temos representación todos os grupos, e tamén cada goberno ten que impoñer o seu criterio. O Partido Socialista, cando gobernamos, en tema de melloras, por exemplo, as que levamos a cabo, como arranxo do cemiterio da zona Vic, no chan do cemiterio, a pasarela de accesibilidade a persoas con mobilidade reducida no Castelo, foron ademais, criterios que impuxemos o goberno socialista no seu momento, e desde o PSOE tivemos que pelexar moito para que estas obras se adecuaran en canto a estética, ao uso, ao acceso, e iso é labor, como digo, dos gobernos. Nós non imos ser quen de bloquear esta moción, por suposto, e imos a votar a abstención. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Popular. Gracias. Pois, unha vez máis, casi que coincidimos tanto con PSOE e con Ribeiro en Común, e sobre todo o primeiro punto, vamos a ser sincera, nós como goberno non podemos votar a favor deste punto. Dadevos conta que isto sería dilatar calquera obra que quixéramos moitísimo. Iso non significa que vos, por exemplo, calquera información que necesitedes tendela a vosa disposición, calquer proxecto. Nombras aquí o da Igrexa de San Xoán, este proxecto sí que foi a comisión, entendo, e o proxecto está arriba, cando queirades velo non hai fallo, e como todos así. Pero claro, a maioría das obras son con subvencións, temos plazos limitados, é dicir, sometelo á poboación, eso iría dilatar e a maioría iríamos fora dos plazos, seguro. Do resto, o segundo, non lle vexo plan de intervencións, non lle vexo problema ningún. De feito, creo que xa recordamos que en varias ocasións a viñera aquí de facer unha lista de medidas a facer sería un pouco encamiñado a ese sitio. O segundo punto non lle vemos problema ningún e non sei, pero xa che digo, o primeiro nós non podemos votar a favor por eso, porque sería poñernos pedras no noso propio camiño. É dicir,
Si son obras, pois, imagínate que de repente queremos cambiar pois, o Castillo, pois entendo que sí, pero todas as obras, calquera obra pública, sometela a que existe un consenso generalizado de toda a veciñanza, o sea, eu creo que eso non o podemos aprobar. Entonces, bueno, non sei se queres eliminar ese punto e mantemos o resto ou que non. Pois, é que a mí o punto que me parece importante é o primeiro, realmente. Claro, é que iso é importante. Non todas as obras públicas, non digo un camiño, digo obras que afecten ao patrimonio, ao medio Vic. Por exemplo, falase que se vai facer o asilo en Santo Domingo, o sea, ali no xardín, na horta esa. Eu o que digo é que hai que invertir a carga da proba. Por certo, hai unha cosa que se chama o de toda a veciñanza, non sei, tú sabes que estudias Dereito, que estudias Dereito, a interpretación teleolóxica é importantísima, que é comprender o sentido do que se quere dicir. Evidentemente non hai que ir ao literal, non vamos ir casa por casa aos 5.000 veciños explicar o proxecto. Hai que saber ler entre liñas tamén, non irse ao literal, porque iso fan os rapaces de 15 anos, o literal, non? A ver, importantísimo. O que eu digo, que se non aprobamos dame igual, pero a vos afecta tanto como a min o que pasa en Ribadavia, que se vamos reformar a igrexa de San Xoán, pois é invertir a carga da pobra, non é dicir, vos teñes o proxecto aí, non, é encargarse de que eu o acabe vendo. Dicir, o técnico, tú tes unha reunión co técnico, mira o proxecto. Contalle aos teus veciños, contalle aos teus amigos, fai ese traballo. Non é, tú te lo a disposición se queres ben, e se eu son un camándula que non veño a velo, e se toda a oposición non vimos a velo, entón a veciñanza sufre eso. Eu creo que debemos ter máis pedagogía co patrimonio, non é, porque vos poderes equivocar tamén como goberno, poder facer unha obra mala, pero eso van a sufrir todo o mundo. Entonces creo que pensamos máis dúas cabezas que unha. Entonces que encargadevos, vos tendes o goberno ahora, poder fazer o que vos de gana, por suposto, pero o que vos fagades afectanos a min e afectanlle aos meus, iba a dicir meus fillos, afectanlle aos meus descendientes que haxa por aí, sobriños, etcétera, creo que é importante isto para a xente que ven, porque se vos equivocades, sufrimoslo todos. Entonces, pois, darlle unha volta e dicir, vamos facer esta obra ou así, vamos facer a Rigano. Pois, mira, este é o proxecto, vamos a encargar de que os saibades o proxecto. Non dicir que vamos levar para diante, punto. Porque cando o goberno se equivoca nunha obra, eu non digo que o faga por mal, non digo que faga que sea adrede, nin que este destrozando o patrimonio porque sí, pero a veces confundímonos. E os técnicos non vivimos na tecnocracia, os tecnócratas non me gustan, porque a veces tamén se equivocan os técnicos, moitas veces. Entón, creo que todos podemos decidir mellor sobre o futuro das obras deste Concello. Non de todas as obras. Se vas a arreglar un bache en San Cristóbal ou en Francelos, non me preguntes, arreglo e punto. Digo que afecta ao patrimonio. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Unha segunda quenda, Ribeiro en Común, non? Ben, Grupo Socialista tampouco, Grupo Popular. Sí, a ver, bueno, non podemos facer o que queiramos, vale? Explica, ahora temos comisión PERI, normalmente todo o que afecta tal ten que ir a patrimonio, non é, e xa che digo, o de compartir podémoslo ver, a nosa intención non é ir aí a tal, pero claro, unha cousa é a intención de compartir información con tal e outra cousa é a obligación de facelo e eso, simplemente eso. E claro, perdona, pero que eu son de ciencias, Jorge, eu leo literal. Ben, que quenda de peche, ou non sei se respecto de retirar o primeiro punto, se o retira ou non, non? Non, ben. De acordo, pois entón, pois nada. Perfecto. Pois pasamos a votación, votos a favor da moción, 2 votos a favor, votos en contra, 7 votos en contra, abstencións, 2 abstencións, queda rexeitada, polo tanto. Pasamos agora ao punto 8º, que é o de mocións de urxencia. Non sei se hai algunha moción de urxencia. Non? Pois pasamos ao punto 9º, que é rogos e preguntas. En primeiro lugar, ten a palabra o voceiro de Ribeiro en Común. Ben, tiña apuntadas unhas cuantas, evidentemente estaba eu dándolle volta así ao tema da moción de Palestina e evidentemente, teño que reconocer que non salgo do meu asombro. Insisto, continuarei coas iniciativas, en todo caso tamén por escrito antes do seguinte pleno, mentras sigan caindo
Bombas. Nese sentido, quería saber si está convocada algunha reunión da ruta Sefaraz, e nos gustaría que cando este convocada se avisa a todos os grupos municipais para ser informados da orde do día e que a puntos se van a abordar. Evidentemente, xa lles adianto que o noso grupo vai a levar iniciativas sobre Palestina e a paz na zona, tamén en Israel. Gustaríanos saber tamén cal é a situación das mocións aprobadas en anteriores plenos, por poñer un exemplo, o do aparcadoiro do centro de saúde, donde evidentemente está horrible. Eu creo que todos os veciños, cada vez que chove hai embotellamento. Non é de recibo que se cambiaran superficialmente, se fixeran melloras, e que evidentemente non poucas, por certo, e non un investimento que non deixou de medrar a medida que se executaba a obra, e, sin embargo, non se presentou nunha partida para o arranxo dos accesos tanto de vehículos como de peóns. Nese sentido, recordar a moción, recordar tamén que hai un proxecto da arquitecta municipal solicitado e pedido por este concelleiro e da propia Policía Local, que siguen sendo útiles e están de vixencia. O mismo para o resto de mocións. Insisto, por exemplo, se houve algunha xestión con educación para facernos co solar de anexo ao centro de ensino CIP Ribadavia. Gustaríanos saber tamén a cuestión dos colectores do punto limpo, canto se van a tardar, cal é a súa xestión, se hai un plazo de que cheguen os novos despois de Carderan. Entendemos que habrá uns plazos, se está falando do tema, nos gustaría saber que información hai. Reiteramos que se convoque aos clubs deportivos para abordar a cuestión da obra da pista deportiva, máis alá de si se desbloquea o orzamento na Diputación e por fin se pode facer, é dicir, a Diputación pode achegar a súa parte ao Concello, a que o Concello xa conseguiu, ou non. Creemos que e o solicitamos xa no Consello de Deportes anterior, o solicitamos no pleno de setembro e o volvemos a reiterar, que se convoque a todos os grupos e aos clubs, e ali informar que o plan ou os plans, porque a veces evidentemente somos conscientes que gobernar é flexibilidade, e pode ser que se faga en en decembro, pode ser que se faga si se demora a partida da Diputación, pois noutro mes. O digo porque, reitero, hai ata o 30 de outubro de 2024 para justificar a obra grande. En todo caso, tanto os grupos como os clubs o están a demandar. Reiterar tamén as preguntas feitas en comisións. Xa pasaron algunhas 5 días, creo que se nos debería ter respondido. Se nos dixo que se nos iba a responder por escrito, a mí, polo menos, non me consta. O mellor, se foi así, pido disculpas, pero creo que non. Reiterar tamén a pregunta que se fixen no punto da moción anterior, si hai avances da nova base GES, si se contempla a posibilidade que o goberno anterior estábamos intentando non con moita sorte, pero era unha cuestión da Xunta de que nos cederan parte da estación de autobuses para o mesmo, si esa é o plan. O novo goberno, evidentemente, legitimamente, está buscando outras posibilidades. Sea cal sea, creo que é de recibo que se informe e que se traballe nesta cuestión. Tamén nos gustaría saber se finalmente se van a facer as obras na Casa da Cultura respecto a aquel almacén que demandaba Banda Lira, ou se contemplaron outras alternativas. En todo caso, o preguntamos xa no anterior pleno e o falamos algo en comisións. O reiteramos, se pode ser. Se non se nos responde agora, nos gustaría que se nos respondera por escrito, porque nin en setembro nin agora se nos respondeu.
Cando digo agora, digo comisións informativas. Nos gustaría preguntar, e esta é unha pregunta nova, xa que informou o Goberno en comisións, cal é a situación das solicitudes de rehabilitación no casco histórico, si se van a ampliar as axudas, se o Goberno contempla ampliar as axudas a través da parte que lle corresponde á Xunta aportar. Cabe recordar que o plan estatal, a parte máis importante, a pon o Estado, e evidentemente gustaríanos saber se o Goberno vai a facer xestións para reclamarlle a Xunta que evidentemente aumente, polo menos para Ribadavia, xa que evidentemente, sin entrar na causística e desde logo sin ter ahora as competencias, e o digo por experiencia propia, é obvio que o que sucede tamén é que a crise dos prezos e o encarezamento e a subida dos prezos de construción evidentemente está detrás da renuncia de algunhas subvencións, e creo que iso é obvio. A única solución pode ser que se aumenten as partidas que levan sin actualizar bastantes anos, co cal evidentemente as administracións, non digo o Concello, que evidentemente xa ben bastante facemos, senón a Xunta, ten moito que facer, e agora o Instituto Galego de Vivenda e Solo, que fai 2 anos, casi 3, ao anterior goberno, nos daba moitas receitas para facer no casco histórico. Agardemos que esas receitas agora se poidan aplicar, xa non as excusas para non aplicalas, e nos gustaría que o IGUS agora sea coherente e evidentemente aumente as súas partidas, senón é o IGUS e a conselleira, que por certo non se presentou aquí máis ao novo goberno, a pesar de que xa pasaron 3 anos e a pesar de ter conseguido máis casas co anterior, pero bueno, eso son cousas de estilo. En todo caso, o último requerimento que facemos é evidentemente o do orzamento 2024, que en comisións se nos dixo que o novo goberno estaba traballando na súa elaboración, e evidentemente como grupo e como representante lexítimo de veciños reclamamos ao Concello ao goberno que evidentemente en canto teña un borrador, a pesar de que non necesita dos grupos da oposición nin da esquerda, evidentemente como representantes cidadás que somos merecemos un respeto institucional, e se nos informa o antes posible, cando sea posible. É así que o orzamento é un oso duro e tampouco vamos nos ahora a pedir diligencia, porque creo que o traballo leva tempo e non é ás presas, por menos o noso grupo neste caso non ten. O menciono basicamente porque o grupo de goberno informou no pleno, nas comisións. E pechar a miña intervención, evidentemente, reiterando que cando falo de colaborar ou de ser colaboradores, cando digo consentidores do que está facendo Israel, evidentemente falo a nivel político. Eu xa o dixen, reitero o que dixen antes, a nivel humano non me cabe nin a menor dúbida de ninguén, nin dos que están na sala como público, nin dos que están aquí sendo representantes, nin dos funcionarios, de que non se estremecen con calquera, sobre todo cos nenos, teñan a bandeira que teñan, eso vaya por diante. Eu falo a nivel político, porque a nivel político se pode colaborar, a veces non está no ánimo dunha persoa, pero se pode colaborar, activa ou pasivamente. Pasivamente cando non se quere, e activamente cando se quere votando. Este matiz creo que é importante decilo. Desde logo, reitero a miña decepción, a pesar de que xa sei porque se vota en contra, pero me parece decepción porque, por lo menos, a vocación do noso grupo era facela a moción máis moderada posible e máis neutral, e agardo que o goberno teña ben facer unha declaración. Se hai turno de quenda de emendas, nos faremos as nosas en sentido propositivo, e se non, evidentemente, nos parabenizaremos porque creo que, sea dunha maneira ou de outra, este debate estea presente nas institucións, na rúa, cada un terá a súa opinión, pero desde logo que estea presente unha forma de non ignorar aos nenos mortos, que desde logo a min fundamentalmente é o que me pesa. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Dos rogos tomamos nota. En referencia ás preguntas, a reunión
de Camiños de Sefarad, a asamblea anual estáse a celebrar precisamente hoxe e mañán en Monforte de Lemos. Hoxe, por razóns evidentes, non hai representación do Concello de Ribadavia porque estamos no pleno, e mañán si estaremos representados pola Concelleira de Cultura. Despois, en referencia a situacións de plenos anteriores, as mocións de plenos anteriores, decir que están todas en tramitación. Os colectores do punto limpo agardamos que cheguen o antes posible, non só os que sustitúen, sino que necesitaremos un reforzo para vaciar todo o que está no punto limpo. Entón, estamos con eso e agardamos que sexa o antes posible. Evidentemente, tal e como dixemos, manterase esa reunión cos clubes deportivos, manteremos unha reunión con eles para falar sobre a obra da pista do pabellón. Sobre a nova base do GES, o que dicía vostede, sí, efectivamente estamos traballando na posibilidade de iso, e non só diso, sino tamén de intentar centralizar nunha nave os servizos municipais, non só o servizo de emerxencias. Estamos traballando e barallando diferentes opcións e cando teñamos claro cal é a mellor posibilidade, pois trasladaremoslo. Respecto á estación de autobuses, sabemos que esa posibilidade pode estar en riba da mesa, pero en principio non é a prioridade coa que estamos traballando. Despois, en referencia ás obras da Casa da Cultura, de momento non houve ningún avance ao respecto. Eso o que falábamos do almacén, xa, como dixemos no anterior pleno, estamos barallando esa posibilidade, pero de momento nin se redactou memoria, nin fixemos ningún movimento en esa dirección. Despois, a situación de rehabilitación de inmobles no casco histórico, pediremoslle ao Servizo de Urbanismo os datos de cales son as solicitudes e peticións que hai neste ano para que teñan coñecemento. E, por último, decirlle sobre o orzamento que sí, efectivamente, estamos traballando nel e en cuanto teñamos un borrador, por suposto que será trasladado aos grupos da oposición. Moi ben, gracias. Nacionalista galego. Ben, vou empezar eu, entón. Algunhas demandas que me fan veciños, como eu creo que esta xa fixen en algunha ocasión, no camiño que ven da estación, ese estreitiño, me comentan que hai unhas baldosas, unhas que faltan e outras que están floxas, entón, que o pisar, que sobre todo cando chove, se podría botar un vistazo aí, no camiño estreito, que vai á estación, ao acabar San Francisco por arriba, vale? Despois tamén hai un árbol caído no camiño de San Pallo, bastante grande, que non sei se ten que retirar o Concello, se é Confederación Orográfica, se Naturi ou no camiño que vai por baixo San Pallo, hacia lá. Que hai un árbol bastante... É o camiño do río por baixo San Pallo, non sei de quen é a competencia. Que vai a Castrelo, sí, por baixo San Pallo, exactamente. Non sei de quen é a competencia, pero non se pode pasar de onde hai un árbol que é bastante grande. Falando de árboles caídos, bueno, xa o comentei en comisións, ese que me dixo Mariluz que ten que vir os de Telefónica ou de San Pallo. Bueno, falando do apagón que houve venres 20, que eu xa tiña pensado falar en comisións, pero ao final esqueceuseme, xa sabemos que contra a natureza e contra os fenómenos meteorolóxicos nós non podemos facer nada, que hai un raio ben grande que nos deixou sin luz, pero eu creo que, non sei, para min foi excesivo ese tempo en que tardou en vir a luz. Sobre todo por os comercios que quedamos sin luz, eu afectada e outros moitos, con aparatos que, sinceramente, cando falla a luz pode ser moi peligroso porque poden estragarse realmente. Entonces eu pediría que, non sei, xa sei que non é culpa da veciñanza, nin é culpa do Concello, pero que cando hai estes problemas que se tentaran solucionar na maior brevidade posible, porque para min foi un tempo moi excesivo. Tuvo que ser moi grave a avería, imagino. Despois, pedimos que se nos pasara o orzamento das festas do portal por escrito. Creo que, imagino que non lo pasen. Preguntar se xa está rematada a obra da Ponte da Veronza definitivamente, ou se hai algo máis que engadir. E despois, xa para rematar, quería, bueno, porque moitas cousas tamén xa as comentou das que teníamos anotadas, Brais, queríame facer referencia á policía local, se van convocar máis prazas, se vai haber auxiliares,
porque tampouco lle preguntei pero creo que hai unha persona que ao mellor dentro de pouco tempo está para xubilarse por a idade, non porque entón creo que había que facer un reforzo ou de auxiliares, sobre todo en momentos puntuales. Xa sabemos que hai momentos que en Ribadavia que hai que ter máis reforzo, como cando é a MIT, cando é a Festa de Historia, penso que se debería facer un reforzo, ou por lo menos consultalo con eles, se lle fai falta a xente, que non son eu tamén a que teño que decidir, pero igual eles tamén teñen algo que decir. E sobre isto, decir que, bueno, que eu respeto moitísimo a Policía Local de Ribadavia, de feito, non sei se todavía anda por aí o noso que estaba por aí, e gústame, como nos gusta a todos, que se fagan cumplir as normas. Eso sempre me gustou, pero gústame que se fagan cumplir as normas para todos e en todos os lugares. Eu procuro, se alguén gustaríame, eu teño comentado, se alguén me ve mal aparcada, gustaríame que me multara, de verdad, porque eu xa procuro non aparcar mal, para que non me multen, pero se aparco mal, téñenme que multar. E como a min, o resto da ciudadanía, Entonces, temos que respetar todas as normas. Se lle piden á ciudadanía que non fale por teléfono conducindo, tampouco poden eles falar, nin os concelleiros, que algúns tamén os teñen, nin os concelleiros. Eso, pareceme, hai que respetar as normas todos. E nós somos os que primeiro temos que dar exemplo. E eles igual. Penso, entonces, se é unha persona que está traballando, repartindo mercancía, e o chaman por teléfono, e o seu traballo depende deso, pódeselle dicir que non te volva a ver falando por teléfono, está repartindo ou tal, pero avisalo, pero non multalo. E despois a outra xente están aparcados onde lle dá a gana, como lle dá a gana, e non digo, nin vou mencionar a ningún policía, nin a ninguna persoa. Simplemente decir que se teñen que respetar as normas, eles teñen as que facer respetar a todos, e nós, todos, tamén os temos que respetar. Penso que o que debe ser. Por a miña parte, nada máis, moitas grazas. Podo seguir eu, non? Sí, un par de cousas moi rápidas. Non vou fazer moitos rogos porque hoxe está desde non, entonces vadesme dicir que non a todo. Pero hai unha cousa que sí que protesta algunha xente, que non sei se é posible, pero a 7:15 da mañá hai un viaxe en autobús a Ourense. E a estación está pechada esa hora, entón están ali a xente, cando está chovendo, están ali, que dá pena ver os rapaciños que van a estudiar a Ourense. Entón, se se pode abrir a estación antes, non sei se é posible, se non, bueno, que se intente, polo menos, vale? Por varias preguntas. Eu en comisión xa preguntei que había unha obra que tiña unha propiedade que tiña un expediente de ilegalidade urbanística sin reparar, e nós vemos que dícenme veciños que están obrando nesa propiedade. Entón non sabemos se hai licencia urbanística, se non hai licencia urbanística, ali en Santo André. Entón queríamos saber se nesa zona hai alguna licencia urbanística, porque ali está sobrando. Está habendo movimentos de terras, e hai un expediente de ilegalidade urbanística, de reposición da legalidade urbanística, que está por resolver aínda. Entón, queremos saber se hai unha licencia concedida aí nesa zona de aí, se non hai. Outra pregunta era saber que cantidad de investimentos veñen para o Concello de Ribadavia por parte da Diputación de Ourense e da Xunta de Galicia, que cantidades hai, se hai algún proxecto para Ribadavia, nos orzamentos da provincia, da Diputación e da Xunta. E pois outra pregunta, última, xa non pregunto máis, era por o servicio de axuda no fogar, que sabíamos que houbera unha reunión, tivedas como goberno varias reunións coas traballadoras, e que se iban resolver esas demandas no mes de outubro. Tiñamos oído nós, algo así, non? Que por esta época se ia resolver. Entón queremos saber se atendeu as súas demandas, se non, esas cousas. Moitas gracias. Ben, sí, efectivamente, o que pasa é que, claro, o que se dixo era que resolveríamos as cuestións coa elaboración do orzamento, porque todas conlevan partidas orzamentarias, e a previsión que tiñamos era traer o orzamento no mes de outubro, pero non o trouxemos no mes de outubro, a ver se conseguimos traerlo en novembro. Como se dicía antes, é un documento que ten a súa complexidade e estamos elaborando, pero evidentemente por eso se decía o mes de outubro, porque era a nosa previsión, traer o orzamento ao pleno deste mes, a este pleno, vale? Finalmente, eu espero e agardo que se non temos ningún outro contratempo, estamos esperando por axustar un pouco, sobre todo, ingresos de outras administracións e demais, a ver se puidéramos traerlo no mes de novembro.
E en referencia a eso, os orzamentos, por exemplo, da Deputación aínda están sen aprobar tamén, entonces aínda non temos constancia de como vai a afectar ou a que proxectos pode financiar Ribadavia. O que si lle podo decir, como vostede ben sabe, que está pendiente unha modificación de crédito que se celebrará no pleno de mañán, que si habría un investimento de 111.000 euros para a pista do polideportivo. En referencia á licencia urbanística en Santo André, pois revisareino e pasareille os datos, pasareillo por escrito, se hai algunha que se refire en toda a localidade, se hai algunha licencia vixente en toda a localidade de Santo André de Camporredondo. Non, por eso digo, na localidade de Santo André de Camporredondo. Perfecto. Ben, respecto ao tema dos autobuses, trasladarémolo. Policía local. A verdade é que agora mesmo non se poden convocar máis plazas porque hai un procedimento, un contencioso administrativo aberto sobre a convocatoria do ano 2018. Entón, ata que se resolve esa cuestión, veremos que ocurre posteriormente. Despois, a obra da Ponte da Veronza. Tivemos varias reunións e estamos pendientes de, como ben saben, no informe de patrimonio dicía que calquera modificación do proxecto requeriría unha nova información de patrimonio, entón estamos mirando se patrimonio nos autoriza que se quede como está, que foi o que habíamos falado tamén en aquel momento. O apagón do venres, eu sinto, non facemos o que podemos, é unha cuestión que se nos escapa e agardemos que non se volva a repetir. As árbores de Sampaio, a que está onde o río, que Maite dices polo camiño do Pendurado para baixo, digo, porque non a temos localizada hacia Ventosela, hacia Castrelo. Vale, pois mirarémolo porque non tiñamos coñecemento da situación. Despois, a que está na carretera, na carretera de Sampaio, sí que dende o día que isto foi o 11 de outubro, cae a árbore, que se produciu un accidente de tráfico e demais. A árbore está sobre uns cables dun tendido telefónico, que estaba tamén o tendido do alumeado municipal. O do alumeado municipal está retirado e ben colocado. Nós, dende o propio día, aquel día, se lle diu aviso 112 de que avisaran a compañía de suministro telefónico para que retirasen eso. Ademais, é que poden caer os postes coa tensión que ten eso aí. E falei outra vez a semana pasada e hoxe mesmo, esta tarde, volvín a chamar ao 112 para reiterarlle que, por favor, avisasen a compañía de que tiña que retirar eso porque corre perigo. Vale? Sí, creo que é a cuarta vez que contactamos co 112 para esta cuestión. Vale? E tomamos nota dos rogos e xa están, as preguntas están respostadas. Gracias. Quenda para o Grupo Socialista. Sí, perdón. Ben, eu en comisións solicitei un rogo que os actos os que haxa, pois que se avise que en tempo e forma. Cando salín das comisións me encontrei isto no cajetín, que non costa nada mandar unha mensaxe de que se deixou eso no cajetín, vale? Para unha actividade. Non vou a decir cal, porque non interesa, pero vale. Reiterar tamén a solicitude da barreira de seguridade na estrada da Franqueirán, porque con estas choivas pois a estrada está esvaradiza e hai risco de que se vaya un coche por aí. Recordo que se limpou esa toda a maleza e quedou descoberto esa zona. O alcalde non contestou a pregunta de Xurxo sobre os orzamentos da Xunta de Galicia. Os grupos temos un documento nos que veñen 0 euros para o Concello de Ribadavia nos orzamentos da Xunta. Eu queríalle preguntar se me corrixo ou teño algún descoñecemento que me corrixa se teño algún descoñecemento do que ven para Ribadavia, pero que desde o Partido Socialista de Ribadavia solicitamos a nova captación no Río Miño. Seguimos agardando a parte da asignatura que firmamos na Deputación, Xunta de Galicia e Deputación, de 263.000 euros que lle corresponden á Xunta de Galicia. Están sin asinar. Lle pediría que o asilizara porque se poden perder eses cartos, que son para, perdón, que non o comentei, que son para o abastecemento e saneamento da Grove Archabolas. Reiterar que se firme ese convenio. Ampliación que estaba comprometida de 500.000 euros da Galiña Azul xa en anos anteriores.
Seguimos apostando por un novo centro de saúde no Concello de Ribadavia que é necesario para toda a comarca. Creemos que os retallos que se fixeron no centro de saúde non son suficientes, ademais está en zona inundable, como sabemos, e para nós é necesario un novo centro de saúde para a comarca. Solicitamos tamén nas enmendas dos orzamentos da Xunta de Galicia o Plan Director de Sanxés, Rúa das Laxas e Ramal en Francelos. Agardamos tamén que se apoien dende o Partido Popular de Ribadavia e que non queden en nada, vale? Porque son cousas necesarias para o noso concello, non para nós como grupo, senón para os habitantes de Ribadavia, que somos de todas as cores políticas. Pediríalle tamén que o alcalde que non conte medias verdades con respecto á nota de prensa de hoxe da región co material deportivo, porque esta foi unha subvención que solicitamos o goberno anterior, Ribeiro en Común e Partido Socialista, e non costa nada recoñecer que fomos nós os que solicitamos esta subvención para o material que era de 20.000 euros. Pola miña banda nada máis. Grazas. E o nivel de investimento da Xunta de Galicia no Concello de Ribadavia ao longo do ano 24, evidentemente, no que ten que ver cos orzamentos 24, e despois poderemos falar e poderá comprobar vostede como si hai un apoio importante por parte da institución autonómica ao Concello. Despois, outros son cuestións rogos que fixo, dos que xa digo que tomamos nota e nada máis. Entendo que a única pregunta era pregunta por si sabíamos a cantidade que había nos orzamentos. Xa lle digo que é unha cuestión que iremos vendo ao longo da propia execución do orzamento no ano 2024. Grazas, agradezcolle que apoie estas enmendas que enviamos ao Grupo Socialista de Ribadavia, vale? Para os orzamentos da Xunta. Eu non estou no Parlamento de Galicia e non apoio enmendas dos orzamentos da Xunta, nin apoio nin rexeito enmendas dos orzamentos da Xunta e, evidentemente, as cuestións que vayamos a levar adiante no noso mandato no Concello de Ribadavia, pois, lóxicamente, terán vostedes coñecemento, pero tamén serán iniciativas nosas, non se preocupe. Gracias. Moi ben, pois nada, moitas grazas e levantamos a sesión.